tardes a todos. Damos comezo a sesión ordinaria do pleno de hoxe de xoves 29 de xaneiro de 2026. O primeiro punto da orde do día é a aprobación das seguintes actas: ordinaria do 27 de novembro de 2025 e extraordinaria do 26 de decembro de 2025. Unha cousa que comentar? Nada, pois votamos entonces. Votos a favor? Punto número 2 é a aprobación do POS adicional 3/2026 para a reducción de débeda. A proposta de acordo é a seguinte: o Pleno de Concello de Lousame, órgano competente para a adopción desta acordo á vista das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, acorda participar no POS Plus adicional 3/2026, cuxo importe de achega provincial asignada no POS adicional que se aplica a reducción da débeda con esta Deputación pola utilización do préstamo provincial do Plan de Aforro e Investimento PAI 2015-2016 e Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS Plus 2017 a 2023 é o seguinte: 99.763,59 euros. Este punto xa foi dictaminado na comisión informativa da semana pasada. Non sei se queren comentar algo o Grupo Socialista, o Grupo Mixto. Votos a favor? Punto número 3, aprobación inicial da ordenanza do réxime interior do punto de atención á infancia do Concello de Lousame. A proposta de acordo é a seguinte: primeiro, aprobar inicialmente a derrogación do actual regulamento de réxime interior do punto de atención á infancia do Concello de Lousame, publicado no BOC número 153 do 16 de setembro de 2020. En segundo lugar, aprobar inicialmente a ordenanza de réxime interior do punto de atención á infancia do Concello de Lousame, cuxo texto se recolle como anexo a este acordo. Terceiro, abrir un período de información pública por un prazo de 30 días hábiles, con anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de ditos electrónico do Concello. Cuarto, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou suxestión, entenderase definitivamente adoptado o acordo que nese momento era provisional. Quinto, unha vez que o acordo provisional se leva en definitivo, de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da nova ordenanza e derrogación da anterior terá lugar cando se publique completamente o seu texto no Boletín Oficial da Provincia e teña transcorrido o prazo previsto no artigo 65.2 da Lei de Réxime Local. Perdón, da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Este punto xa foi dictaminado tamén favorablemente na comisión informativa. Non sei se queren comentar algo. Grupo Socialista, Grupo Mixto. Votamos entonces. Votos a favor? Punto número 4, aprobación do día Jornadas de Casa. Vamos a facer aquí unha pequena excepción co permiso da secretaria do Concello, e este punto queremos que acordamos que o lea que é a presidenta da Asociación de Veciños da Lei da Parroquia de Frímig, e digamos que para darlle un pouco máis de participación cidadá a este punto que creo que é importante, sobre todo para todo o Concello, pero especialmente para os que son da Parroquia de Frímig. Sí. O ano 2027 é unha nova oportunidade para reivindicar a figura do cura de Frímig, sobre todo atendendo ao contexto actual que reina na Real Academia Galega. O Concello de Lousame xa propuxo a súa candidatura no ano 1993 e o Club de Xornalistas Galegos en Madrid no ano 2002. A tal propósito, o noso Concello leva dende entón traballando e poñendo valor e vida á obra de Jornadas Encernadas. Colocación dun busto do escritor fronte á igrexa de San Martiño de Frímig, publicación de libros de toda a obra literaria e poemario en galego do autor, producción de videopoemas, adquisición de esculturas e cuadros de Cernadas, conferencias, exposicións, musicalización de poemas, etc.
Diego Antonio Cernadas y Castro, o cura de Fruime, nado en Santiago en 1702 e morto en Fruime no 1777. É, sen dúbida, a referencia cultural máis representativa do concello de Lousame. Tendo en conta o contexto histórico do século XVIII, pódese afirmar que Cernadas foi o primeiro precursor do galeguismo. Publicou un memento dedicado a moi noble, moi respetable e moi amada madre, la nación gallega. 2 séculos antes de Rosalía, xa ele escribía os seus versos na defensa de Galicia. Tómase como data de referencia a partida de bautismo do licenciado Don Juan Bahamonde, cura e reitor de San Fructuoso e Santa Susana, parroquia de Santiago de Compostela. Documento que establece que Diego Antonio Cernadas y Castro naceu o 18 de marzo de 1702. Bauticé a un niño a quien puse por nombre Diego Antonio, hijo legítimo de Antonio Cernadas, secretario, y María Antonia de Castro, su mujer. Fueron sus padrinos Diego Estévez de Castro y María González de Castro, vecinos de esta ciudad. Decláreles el parentesco, y lo firmo Juan Núñez de Bahamonde. Nunha época tan convulsa como os séculos escuros, Cernadas loitou pola dignificación de Galicia, da súa cultura e da súa lingua. A súa palabra alzouse sempre contra os menosprezos e injustizas que aldraxaban a nosa terra nun tempo de silencios. O espírito galeguista do cura de Fruime foise esquecendo co paso dos anos. Se ben a valía de Cernadas está respaldada por escritores, xornalistas e historiadores do século XVIII, XIX e XX. Neira de Mosquera, Castelao, Ramón Otero Pedrallo, Manuel Murguía, Xoxel Loi García, Xoxel Manuel Rivas Troitiño, Xulio Pardo de Neira, Xosé Antonio Fernández Salgado, Rita Peinado, Xosé Pumar Gándara e George Barrow. Os seus amigos e admiradores publicaron 7 tomos coas súas obras como homenaxe póstumo á mostra do seu legado e prol da cultura galega. Foi tamén o primeiro xornalista galego xa que editaba uns petitorios anuais nos que daba conta da actualidade da época. Reportaba as festas en Santiago ou a percepción do terremoto de Lisboa. Era un escritor cunha forte conciencia de xustiza social, moi próximo aos seus fregreses e veciños de Fruime. O Concello de Lousame decide postular a Cernadas de Castro como homenaxeado das letras galegas no 2027, co gallo dos 250 anos do seu pesamento. E a tal efecto encarga ao Departamento de Cultura que deseña a proposta as actividades necesarias para acadar esta finalidade. Dentro desas actividades atópase a de establecer de forma institucional como Día de Cernadas de Castro o 18 de marzo, data do seu nacemento, de xeito que esta actividade sea a programación que se deseñe para promover a candidatura de Cernadas de Castro no 2027 ante a Real Academia Galega. Entón, a proposta de acordo sería, primeiro, homenaxear a figura de Cernadas de Castro, establecendo de forma institucional como Día de Cernadas de Castro 18 de marzo, data do seu nacemento. Publicar ese acordo no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica municipal para xerar o coñecemento de toda a cidadanía. Ben, este punto tamén foi dictaminado a semana pasada na Comisión Informativa. Tamén tive noticia de que se interesou incluso valorar a opción de poñelo como festivo local o ano que ven, o cal me parece correcto e, bueno, habrá que aprobalo no seu día cando sexa o pleno de decidir os festivos do ano 2027, pero creo que é unha maneira tamén máis de darlle máis carácter institucional aínda a ese día. E, por tanto, non sei se queren comentar algo o Grupo Socialista. No, nós o que tiñamos que comentar, o que temos que decir é que Cernadas de Castro sempre estuvo na nosa cultura, na cultura de Lousame. Políticamente xa se intentou varias veces chegar a este punto de que lle deran o Día das Letras Galegas algún día, a ver se desta o conseguimos. E na Comisión Informativa, como ben dixo ustedes, nós propuxamos, xa que vamos ditaminar un día para Cernadas de Castro que é propio, que é de Lousame, propuxamos o que sea un festivo local para Lousame. Creo que ten máis sentido eso que, por exemplo, ter o Día de San Marcos sin desmerecer o Día de San Marcos. San Marcos, ao final, non é de Lousame, Cernadas sí. Entón, de cara aos rapaces, creo que é unha boa idea, porque cadran un período escolar,
e creo que para nós parece unha boa opción. A parte de aí non ten nada. Algo visto? Sí, nada, sobre este punto dicir agora mesmo, porque o outro día, cando comentamos o festivo local, quedamos que presentalo nun pleno extraordinario neste mes, basicamente para que pudéramos o día de Ragas papelo público e presentalo. Non sei se ao final se cambiou ese parecer ou non. O sea, pero podemos fixar un festivo xa ahora en febreiro. O sea, para o ano que ven sería, sí, claro, pero... Sí. Non sei. Quero dicir, non hai unha data Non hai unha data... Bueno, digo porque como sempre os festivos os fixábamos sempre no verán, que era cando nos requerían desde arriba e demais, pero... Porque sole chegar o sobre setembro, no mes de setembro. Por min non habría ningún problema, de todas maneiras a semana que ven que facer un extraordinario por Falamos diso, que no pos incluir ese punto para outro día. Entón, queríamos saber se se cambiara de opinión ou se íamos a ir con opinión, xa é viable, se non hai ningún problema técnicamente en facelo, non... En principio non hai ningún problema. Que pasa? Que ainda non se coñecen os festivos, pero bueno, en principio non interferiría. Claro, non interfere para nada. Pode haber a veces o 19 de marzo, pero non habría... Pero bueno, si, por miña parte non hai ningún problema. Hai que facer un extraordinario a semana que ven, seguramente sexa o mércoles, pero bueno, non sei ainda de seguro. Levámoslo, se non hai ningún problema técnico, por a miña parte non hai ningún problema, acórdase e o 18 de marzo xa pode ser oficial, non hai ningún problema. Alguna cousa máis ou... Ahora, antes de votar, pois, polo menos, sí que o que dixo o voceiro do PSOE é verdad, que, dicir, intentouse moitas veces, levase pedindo isto moito tempo. Vamos a ver se desta vez o podemos conseguir. Desde logo, creo que aquí a corporación unánimemente vai poñer todo da súa parte. Nós, polo menos, desde este equipo de goberno, desde o primeiro momento foi unha aposta que fixemos. No Departamento de Cultura para isto pedirenos unha partida específica nos orzamentos, meteus unha partida específica nos orzamentos para poder promocionar e facer todas as actividades que les consideran necesario, polo cal que por parte do pleno, do equipo de goberno e de toda a corporación, que non quede ese intento. Entonces, desde aquí, pedirlle á Real Academia Galega que por unha vez nos escoite e nos tome en serio, porque creo que non estamos pedindo nada que non sea de xustiza histórica. Votos a favor? Punto número 5, aprobación do recoñecemento extraoficial de crédito 1.2026 previa ratificación da súa inclusión na orde do día. A proposta de motivación da ausencia sería a seguinte: o orzamento do 2026 finalizou o período de información pública o día 22 de xaneiro de 2026. O día 23 de xaneiro emítese diligencia acreditativa da non existencia de alegacións contra o acordo de aprobación provisional do día 26 de decembro de 2025, polo que este quede elevado a definitivo. Unha vez aprobado definitivamente o orzamento do 2026, quere tramitarse o recoñecemento extrasocial de crédito 1/2026 para poder aprobar con carácter de entrega a conta as cotas liquidadas pola Mancomunidade no mes de novembro e decembro de 2025, relativas ao terceiro e cuarto trimestre dese exercicio. Por todas estas razóns, e polo que a Alcaldía propón ao Pleno Corporativo que ratifique a inclusión na orde do día desta sesión da aprobación do REC 1/2026. Votamos primeiro a inclusión na orde do día, se les parece. Non se pudo traer á comisión porque non estaba o orzamento en vigor todavía a día da comisión. Entonces, votos a favor da inclusión na orde do día. A proposta de acordo sería: primeiro, aprobar, recoñecer e dispor a favor da Mancomunidade de Concellos da Serra do Barbanza mediante recoñecemento extrajudicial de créditos 1/2026
as seguintes contías relativas ás liquidacións practicadas do terceiro e cuarto trimestre do 2025 que terán o carácter de entrega a conta das cotas que definitivamente queden fixadas para o exercicio 2025 tras a resolución do recurso administrativo de reposición interposto polo Concello de Lousame con cargo a aplicación orzamentaria 1622-46300 do orzamento de 2026 que suman un total de 176.754,70 euros. Ordenar o pagamento das anteriores contías en función das disposicións da tesorería. Remitir certificado desta resolución á Mancomunidade de Concellos da Serra da Barbanza para o seu coñecemento e efectos oportunos. Ben, aquí o que se fai é pagar, digamos, as cuotas que nos liquidou a Mancomunidade no terceiro e cuarto trimestre do ano 2025, cotas que, como vostedes xa saben, desde este grupo de goberno foron recurridas por diversos motivos. Ese recurso está sin resolver aínda, pero independentemente dese recurso, pois, faise unha entrega a conta da liquidación que se nos pasou ao Concello. Grupo Socialista. Nada, nós queremos saber, hai dos contenciosos administrativos interpostos polas cotas, non sei se o primeiro contencioso houve xa resolución ou contestación por parte do xulgado e despois as cuotas na Mancomunidade aprobáronse, estas cuotas aprobáronse no último trimestre. O que non entendemos nós é porque veñen os dous últimos trimestres e se aprobaron despois. Nada, nos neste punto vamos a hacer, como fixamos na Asamblea da Comunidade, porque parece unha medida razoable, non consideramos que esas cotas para a nosa parte estean ben fixadas, entón creo que compartimos ese criterio, os dous que, bueno, que nos votamos ese día, entón vamos a seguir mantendo, como nos falta a documentación expresa na comunidade e tal, vamos a hacer neste punto. En relación ao que dixo, bueno, empezo por vostede, eu tampouco estou de acordo as cuantías fixadas, evidentemente, abstíveme como vostede o día da Asamblea e o feito de que non estou de acordo é precisamente porque por eso se recurriron as do ano 25 tamén, vale? Segundo o que dixo o voceiro do socialista, non hai dous contenciosos administrativos aínda, hai un, o ano 24. Ese xa é un contencioso, está en vía judicial, pero está en trámite, non hai notificación de nada aínda. O recurso do ano 25 está aínda en vía administrativa, non responderon aínda, non pasamos aínda a vía judicial, vale? Entón, judicialmente hai un, e o outro todavía está en vía administrativa porque non contestaron. E o de que se aprobaron as cotas ao final do 25 e que nos liquidaron os dous últimos, sí, porque eso foi o acordo que se chegou na Xunta, que nos iban a liquidar eso e, corríxame se me equivoco, os dous primeiros trimestres meternos na débeda, pero no plan de segunda liquidación. Vale, entón eso foi o acordo que nos iban a liquidar e iso que agora, desde este Concello, pois vamos a aprobar para pagarlles como entrega a conta, aínda que, evidentemente, non estemos de acordo con esa cuantía e estemos recurrindo, vale? Non sei se queren algún comentario máis... Non, entendemos que a entrega a conta é si este recurso vai adiante, pois a Mancomunidade devolvería eses cargos restantes ao Concello. Votos a favor? Abstencións? Punto número 6. Modificación do réxime de asignacións aos grupos políticos municipais para a súa adaptación ao orzamento 2026, previa ratificación da súa inclusión na orde do día. As razóns que motivan a ausencia son as seguintes. O orzamento do 2026 finalizou o período de exposición público o día 22 de xaneiro, 23 de xaneiro emitese diligencia acreditativa de que non existen alegacións contra acordos de aprobación provisional do día 26 de decembro, polo que este quede elevado a definitivo. Unha vez aprobado definitivamente o orzamento de 2026, é preciso adaptar ao mesmo
o acordo plenario organizativo do día 12 de xullo de 2023 relativo aos grupos políticos municipais. Por estas razóns, a Alcaldía propón ao Pleno que ratifica a inclusión na orde do día desta sesión ordinaria do seguinte asunto: modificación do réxime de asignacións aos grupos políticos municipais para a súa adaptación ao orzamento 2026. Ben, este punto, igual que o da Mancomunidade, non se pudo levar á comisión porque o orzamento non estaba en vigor aínda, que o orzamento é o que provoca, digamos, a modificación desto, a falta de partida orzamentaria, concretamente. Entonces, respecto á súa inclusión na orde do día, algún comentario? Non. Votos a favor de incluílo na orde do día? A proposta de acordo que se somete sería a seguinte: primeiro, con entrada en vigor do orzamento do 2026, deixarse en efecto o acordo do Pleno Corporativo adoptado na sesión organizativa do día 12 de xullo de 2023 relativo á asignación aos grupos políticos municipais. Segundo, publicar este acordo para ser al coñecemento de toda a cidadanía. Ben, pois aquí, igual que no seu día se tuvo que establecer un acordo para incluir unhas asignacións aos grupos políticos municipais, pois agora temos que traer aquí un acordo no cal se eliminen. Isto xa lles había sido anunciado no seu día e xa viron no orzamento do 2026 que non había partida orzamentaria destinada aos grupos políticos municipais, co cal simplemente traemos este acordo para, digamos, cerrar o círculo, digamos, deste tema. Algún comentario sobre este tema, o Grupo Socialista? Nos que temos que dicir, pois, que dependendo si non se quitan do cuadro de subvencións, si esta partida non se quita do cuadro de subvencións, votamos a favor. Si se quitan, vamos a favor. Que non lle entendo Perdón, digo que interrompe, digo porque despois vai unha dación a conto que non sei se ten que ver, non é do plan estratégico de subvencións. Non, eu digo, as subvencións nominativas dos grupos municipales, si eses cartos se van destinar a subvencións de outro índole, sea das agrupacións que sean, nos vamos votar a favor. Si non é así, vámonos a esperar. O sea, digamos, esa partida orzamentaria vostede quer saber o destino que ten. Que non salga do cuadro de subvencións. Vale, pois contesto iso. Que isto xa o dixen no día dos orzamentos, esa partida orzamentaria que estaba destinada ás asignacións económicas que se daba aos grupos políticos está reflexada íntegramente no programa de natalidade. Sí, pero refiarme que nós queremos un compromiso de que a final de legislatura. Sí, sin problema ningún. Sin problema ningún. Además, sabes por qué? Porque además a partida orzamentaria do programa de natalidade o ano que ven ten que medrar, porque aparte de pagar os que nazan o primeiro ano, pagar os que nazan o primeiro e o segundo. Entón, esa partida ten que, de feito, a partida dos grupos políticos xa non me vai chegar por natalidade, teño que buscar outra maneira de facela crecer, pero vai a seguir aí porque o programa de natalidade este ano, digamos, a partida é a máis pequena e daqui o ano que ven ten que medrar e dentro de 3 anos ten que volver a medrar porque vai a 3 anos as asignacións económicas aos rapaces que nazan aquí en Concello, co cal non hai ningún problema niso e vamos, que además as cantidades hasta cadraban casi exactas no seu día, vale? Entonces, eso. Un comentario máis? Votos a favor? Abstencións? Punto número 7. Inclusión se procede de outros asuntos por razón de urxencia. Pasamos á parte de control. Punto número 8. Dación de conta das resolucións da Alcaldía da 671/2025 a 782/2025 e da 1/2026 a 17/2026.
Punto número 9, dación de conta dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local en sesión de 20 de novembro de 2025 e 26 de decembro de 2025. Punto número 10, dación de conta do período medio de pago do cuarto trimestre de 2025, que era de... 19,30 Cumplimos de sobra o PMP. Punto número 11, dación de conta dos informes de intervención en relación coa estabilidade orzamentaria. Punto número 12, dación de conta da modificación número 1 do Plan Estratégico de Subvencións 2024-2026. Punto número 13, inclusión se procede de outras mocións por razón de urxencia. Grupo Socialista, alguna moción? Grupo Mixto? Sí, nos temos unha moción que queremos traer, é sobre Cernadas de Castro. Fai 2 anos, a principio do mandato corporativo, trouxemos unha moción que foi apoiada por todos os grupos políticos para explorar a vía de que a Cernadas de Castro se dedicaran ás illas galegas. Tuvemos parte dese compromiso que se adquireu por parte desta corporación municipal cumpreuse, o do sabemos que está feito pola anterior presidencia, pero non se nos logo aos mesmos da corporación, pero sí que estábamos traballando nunha liña conxunta, indo xuntos a unhas reunións da Real Academia Galega, etc. E vemos que nestes momentos esa liña non está continuándose, estásenos deixando de lado neste acontecemento. Non vale de nada que se nos invite o día 18 a unha roda de prensa ou unha mesa redonda o día 28 se non nos deixan participar no proceso de reunións, intentar buscar académicos por todas as formas posibles por todas as partes para que apoien a candidatura, porque nesa reunión o que se nos dixo co presidente da Real Academia Galega foi que se necesitaban 3 persoas para presentar a candidatura, pero necesitábase a metade máis unha para conseguir gañar a votación. Entón o que temos que facer entre todos é conseguir gañar esa votación, porque creo que a corporación municipal nestes momentos non está sendo valorada nese traballo, nin se nos está deixando participar. Espera un momento, perdón que interrompa, pero non me lea a moción ainda. Vamos a votar a urxencia. Non, estaba explicando a urxencia do motivo. A urxencia para falar do tema de Cernadas de Castro, non? Sí, pero estou dicindo o motivo por lo que é urxente. Vamos, creo que xa entendemos todos, vamos votar primeiro a urxencia e depois leemos a moción, vale? Votos a favor da urxencia. Paso explorei antes de traer a moción aquí, explorei a vida co Partido Socialista para facer un pleno extraordinario, pero os plazos non nos daba tempo e sería 3 días antes deste. Entón, por eso decidimos traerlo ao pleno, levamos traballando con isto desde decembro. Bueno, doy lectura. Sí. Don Ángeles do Carreño, portavoz do Grupo Municipal do Benegal, no Concello de Lousame, ao ver a legislación vigente, presenta para o seu debate e se procede a aprobación da seguinte proposición. Exposición de motivos. A comentos deste mandato municipal, no ano 2023, o Bloque Nacionalista Galego presentou unha moción aprobada por unanimidade de todos os grupos da corporación para que se dedicara a Cernadas de Castro o Día das Letras Galegas do ano 2016-2017. Coa anterior presidencia do Goberno Municipal, realizáronse diversas labores en sintonía para lograr o que parecía sentir un común. A día de hoxe, o desleixo ábrese no camiño na Casa Posterior. Foi esquecerse do xornalista que un día Castelao nomeou como un dos grandes fillos de Galicia, o noso barco nacional, como dicía Otero Pedrallo. Este grupo municipal pode confirmar que en ningún momento se lle volveu a tender a man para traballar de maneira conxunta co goberno actual para lograr esta misión que nestes momentos semella que quedou nos referentes. Con isto buscamos despertar de novo a porta co que un día foi aprobado a anterior moción e o pulo que se llegou para comenzar a traballar por un objetivo común que coincide positivo para os anos. O reconocimiento e homenaxe a un perseguido como cura de Fruta vital para seguir mantendo vivo o seu legado. Por anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Benegal do Concello de Lousame presenta para a súa aprobación polo pleno de aprobación esta moción, propoñendo a adopción de seguintes acordos. O Goberno Municipal do Concello de Lousame deberá informar e facilitar a participación de todos os grupos da corporación municipal no traballo que se realice para avanzar no financiamento de Cernadas de Castro como homenaxado polo Día das Letras Galegas. 2. Crear unha comisión especial para os vindeiros meses poder traballar conjuntamente Goberno e Oposición unha periodicidade de 2 semanas a comenzar o seu cómputo a semana seguinte de reunión deste pleno. Quero dicir, despois de lela, que aquí hai un caso que se entende que se entende un pouco o que non é.
xa comentei antes con Cristian a exposición de motivos, pero os son os acordos con o mes de setembro. Dixésenos que sí, que podíamos facer esa comisión, pero non se fixo esa comisión. Pedimos dos comisións especiales, unha pola mancomunidade e a outra polo tema de Fernández de Castro. Nos consideramos que se hai que buscar académicos, necesitaremos entre todos mellores, porque hai sensibilidades de todos os partidos políticos dentro da Academia Galega. Entón, a nosa proposta foi desde o primeiro e foi que quedamos a presidencia de manter reunións cos distintos académicos para intentar buscar esos votos. Eu, cando vostede entrou de alcalde, reunime no despacho con vostede, mas con Silvia, e dixenlle os pasos que a nos dixan na Academia Galega e máis os plans que tiña anterior presidencia. E nada, creemos que estamos quedando de lado neste sentido, porque en maio acabase o proceso para a elección do novo homenaxeado e non están contando con nós para ir a ninguna reunión, nin para falar con un académico, nin para nada. Cando eu, por exemplo, sí que tiña falado con un académico, en principio, con unha académica, a anterior presidencia sabía, e tiñamos unha comunicación fluida nestes momentos neste tema que non existe. Da igual que nos inviten a un acto cando non nos comparten a información, e por iso nos pedimos, e xa pedimos en setembro tamén, que se faga unha comisión para poder traballar en conxunto todos en común. Vamos a ver. A minha moción pareceme moi ben, pero eso de que, e eu son o primeiro que o dixen antes, no punto que aprobamos o día de Fernández de Castro, que isto é un traballo que se debe facer toda a corporación e debemos ir unidos toda a corporación, porque a imaxe de unidade, digamos, é a que máis forza nos podemos presentar ante a Real Academia Galega. Pero, a ver, vostede aquí dixo dúas mentiras. Que lle estamos deixando de lado e non lle contamos nada. Eso non é verdade. A ver, outra cousa é que desde setembro, que se cambiou a alcaldía e se reorganizou todo, digamos que é verdad que hubo facer unha reorganización a toda prisa, decorrendo e facer moitas cousas. É verdad que os primeiros meses do goberno se centraron no tema tanto de goberno como dos técnicos, que pode dicir a secretaria interventor ou o técnico de administración xeral, se centrou todo en sacar os orzamentos adiante. Quero dicir, foron os meses finais de ano no que neste tema non hubo gran avance nin grandes modificacións. Quero dicir, non é que houbera moitas novedades que ocultar, e que non ten ningún sentido ocultarllas, ademais. É dicir, entonces, non temos ninguna, e digo eu públicamente, non hai ninguna intención de deixarlo de lado a vostede, nin o Grupo Socialista, porque eu son o primeiro que di que esta corporación debería ir unida se queremos intentar conseguir algo. Entonces, non se lle deixou de lado en ningún momento. É máis, eu ainda recordo un día que vostede me preguntou a min, a tenente alcalde, como iba o tema do sello que estábamos elaborando, do membrete e demais, que está ahora cos deseños finales para, digamos, para lograr ese membrete corporativo do día. Quero dicir, e incluso esta mesma semana firmei eu os decretos do Departamento de Cultura para solicitar a Real Academia Galega as distintas entrevistas cos académicos, e que estamos ahora, digamos, empezando a mover todo isto, co día 18 facer eso, o día facer, digamos, o da mesa redonda a finais de marzo. Quero dicir, adiántaseme vostede dicindo que o deixamos de lado, que ainda non me dou tempo a deixalo de lado. Quero dicir, oi, pero que... E depois hai outra cousa, máis dixo vostede que a anterior alcaldesa, vostede lle había manifestado que tiña xa falado con algún académico ou pedido algunha reunión con algún académico. Pois a mí non me dixo. Entón, ao mellor a vostede o que me deixe de lado a mí. Quero dicir, a ver, vostede está me pedindo que haxa unha comunicación fluida, cal eu estou de acordo. E agora dime aquí que tiña unha reunión con unha académica xa palabrada que lle había dito a anterior alcaldesa. Pois traslademo a min tamén, porque eu non o sabía. Entón, é importante saberlo. E o de crear unha comisión especial, a mí parece ben. Non sei eu se con unha periodicidade de 2 semanas
daremos abasto, me pareceme un pouco... Eu non sei vostede, pero o traballo que temos aquí, non sei que opinaría aquí o Grupo Socialista, eu vou dar a palabra ahora, pero quero dicir, tampouco me quero, que hai que facer unha comisión a traballar en conxunto, sí, comprometerse a que vai ser cada 2 semanas, non sei se é de todo viable para cumplirlo sempre, pero bueno, non sei, digo, o Grupo Socialista... Bueno, nos puntos de acordo estamos de acordo. Quizás a mellor o que está dicindo vostede das 2 semanas, pois podía alargar un pouco máis, pero sí estamos de acordo con todo eso. Cos puntos de acordo, sobre todo cos puntos de acordo estamos de acordo. O das 2 semanas, pois son 2 semanas, pode ser máis tempo, pero bueno. Non, decía máis que nada por si establecemos un calendario, por lo menos, porque queda moi ben decir, vamos a reunir cada 2 semanas e depois, o digamos, o axetreo do día a día vai nos a levar a que non vai ser posible. Quer decir, non vai ser posible, porque eu sei o ritmo que levamos aquí, todas as cousas que hai que atender, e encima venche unha semana destas de temporal, que non das abasto das incidencias que hai, e a comisión acorda este tidela. É dicir, é complicado. Eu creo que aquí, non sei se lle parece, pero digo por facer un calendario que vexamos factible todo o mundo, de tal, pero a mellor aquí, digamos que a comisión debía mellor reunirse unha vez ao mes. Non sei. Dígame vostede o que lle parece. Non nos vamos a pelexar polo tema de periodicidade desa comisión, pero... É que depois vai me acusar de que incumplo das 2 semanas, entonces... Que me diga que eu deixo de lado cando vostede tomou posesión e eu reuníme para decidirde o de Fernández de Castro, do Luciano da Real Academia Galega, e o do Membrete, que non tiña nin idea, a que non tiña comunicación con vostedes, era anterior presidencia. Que pode ser iso? Porque o Membrete, que superamos nós a oposición e non supera o equipo de goberno, que non tiña comunicación fluida que anterior presidencia, sería vostede. Eu, si tiñan vostedes que anterior presidencia, comunicación fluida ou non vou entrar, non é un momento de debatir iso, pero que nós que fomos leais neste tema, que nos preocupamos desde o primer momento, si, e que nos sentimos pois apartados tamén, porque no pleno anterior ordinario preguntei eu por este tema concretamente, en 12 preguntas, e díxonos, pola palabra da súa tenente alcalde, que sí que se estaba planteando facerse algo grande, pero que non nos podían contar máis. Estábamos en xaneiro, veu o día 18, máis o día 28, ao pleno, para ter o día de Fernández de Castro, e foi como nos enteramos. Non hai, en estes momentos que a oposición non hai a comunicación fluida, e vémoslo, por exemplo, refletido ca próximo pleno que vamos ter extraordinario. A oposición a día de hoxe non sabe que obras son incluídas no post, cando anteriormente sempre se facía unha xuntanza de portavoces para explicársenos as obras que iban. Iso é o que a oposición nestes momentos vota en falta, que non temos unha comunicación fluida. É máis, non temos unha comunicación fluida que un siquiera teñe o seu número de teléfono para facer falar de un tema, para que vexa a comunicación fluida que hai que a oposición. Entón, pois iso se basa nesta moción, que é unha cousa importantísima e que temos que ir xuntos a máis, e que iso foi a nosa misión desde o primer momento cando presentamos há 2 anos a moción, que era unha moción que nos trouxemos, pero asumimos como propia todos os que estamos aquí sentados, menos Jessica, que non estaba a ser. Bueno, digamos que tampouco se gusta, pero de resto, que creo que é un tema bastante importante, e por iso traio iso. É un tema moi importante, eu son o primeiro que xa dixe antes de ver a súa moción que isto tiñamos que ir en unanimidade, e vostedes se non ten o meu número de teléfono porque non quere, quero dicir, ten o quen queira. A mí todo o mundo que mo pideu, eu deillo a todo o mundo e non lle neguei a ninguén. É dicir, non hai ningún problema por iso, por iso lle digo, é que ao mellor foi vostede o que non mo pideu a mí, pero bueno, a iso hora é o de menos. Pero que non me dixo do académico, é verdade, a mí non me dixo. Así que xa o pode ir trasladando próximamente. Modificamos, se vos parece, o tema da periodicidade do mensual para as comisións e aprovámoslo así, a moción do grupo mixto.
Sí. Solo unha cuestión. Quero decir, a creación dunha comisión especial temos que facer un pequeno acordo en cumprimento do Regulamento Orgánico Municipal para fixar a composición desa composición. Quero dicir, temos que adoptar un acordo un pouquiño máis. Entonces, o que podemos, bueno, se les parece ben a todos, bueno, pues crear a comisión ou adoptar o compromiso no vindeiro pleno de traerse ao acordo para crear formalmente a comisión, porque hai Pero non gusta nada. Sí, no vindeiro pleno. No vindeiro pleno que exista, para creala, digamos, formalmente, cos membros que van a formar parte, quero dicir, hai que facer unha creación formal da comisión especial. Sí. Sí, dá tempo para vamos, sí, sen un problema. Vale, pues con esa pequena enmenda da periodicidade desa comisión especial, independentemente de que depois tamén habrá que, bueno, xa nos dirá a secretaria como fixará os membros e quen forma parte desa comisión especial. Con todo iso, votamos entonces a moción do Grupo Mixto. Votos a favor? Hai alguna moción máis? Non. Vamos cos rogos e preguntas que quedaron pendentes do pleno anterior. Por parte, bueno, se me queda alguna, corríxenme, se me quedou alguna das que teño aquí anotadas, porque creo que alguna sí contestei, pero depois, por eso, se me queda alguna sí contestar, digamos, ao finalizar. Por parte do Grupo Socialista preguntouse polo tema da vía de Sanfins a Silva Redonda, que está en moi mal estado, se vai a actuar. Esta era unha das que tiñamos en proxectos para actuar nela e casi con total seguridade vai ir no post que presentaremos, que levaremos a pleno a semana que ven. O tema de... porque aquí depois preguntaban que as empresas de transporte escolar rompían os espellos contra as ramas dos árboles, que é a responsabilidade do Concello. Eu aquí, o de que das ramas dos árboles sea a responsabilidade do Concello non o teño tan claro, pero de todas maneiras, porque iso depende un pouco da zona na que este cada árbore, pero aquí de todas maneiras o que se vai facer é tamén falar cas empresas de transporte escolar para que nos den os partes estes para ver en que zonas foron, digamos, esas roturas. Mais ou menos ese con contacto con nós, cando teñen incidentes, sobre todo con os temporais, ramas que descolgan. O dos espellos foi o ano pasado, foi o curso pasado. Pero as queixas siguen esperando. A nosa comunicación que temos cas empresas de transporte, xa nos avisar, solemos actuar no día, porque entendemos que cando se encontran con ese obstáculo non se é na ruta de ida, depois non de volta a volver a tropezar, solemos quitarlas todas casi, se o dixe o 100% dos avisos que temos no día. Suelen ser non, suelen ser, sobre todo, ahora en inverno, cas choivas, as ramas pesan máis e suelen descender, ou os temporais tamén hai desprendimentos de ramas que golpean os vidros. Non sei, en Andarela sí que me dixo o choque que mandara aviso dunha cola que hai ali, non sei se pode cortar o... Eu, das que teño aviso, xa te digo, solemos actuar. Pode dicir que a última que visitamos foi na reta principal, onde está a foto. Na reta que vai de Porto Bravo a Tállara, aí onde está a ponte, aquí na zona de a Ponte de Garrigues, ali hai un descolgamento outro día, que xa non en ningún momento estaba retirada. E afecta nas rutas, non solamente os autobuses, as vías, sino tamén afecta sobre todo a vínculos de maior empezadura, o sea, camións, palabras. Eu sei que en Andarela, non sei se foron ou non foron, pero en Andarela polo menos había unha cola ali e o chofer díxomo, me preguntou de quen era a finca e dixo que dará aviso dese cola. No ano pasado Non, eso foi agora. O que che digo agora foi en Andarela. Sí, hai 2 semanas. Non me consta. Non, 2 semanas.
Vale, outro rogo pregunta era polo tramo de Cercal a Fruime, que é un sitio con moita néboa e que, bueno, que si se vai pintar. Si, xa ten un departamento de obras, ten esa orde de nada, cando nos deixo tempo pintar tamén, gusta ahora, pero si, hai que... é unha das cousas que está xa ordenada. Outra que preguntaba é o da fibra en Chave. Isto xa é un tema que nos trouxeron os veciños de Chave na reunión que tuvemos no parroquio de Lousame e, de feito, bueno, incluso con vostede, onte na visita da diputada provincial, se tratou este tema de si podían arreglar ali a problemática que hai nesa carretera da Diputación e incluso facilitarnos certas actuacións para arreglar facilitarlle a vida ás empresas para que poidan poñer a fibra ali en Chave, pero bueno, xa foi unha conversación que estaba vostede que a diputada provincial onte tamén. Outra pregunta que hacían era cerca da canteira de Tallera, con Cousa Pascual, que sempre hai un charco de agua debido a unha empresa de madeira. Iso, sí, isto é verdade. Isto é outra das actuacións que lle dixen xa que hai que mirar, porque nesta vía é unha auténtica fonte de problemas polo que creamos os camións. Claro que eu creo que tínhamos que ir pensando nunha ordenanza para... Non, nunha non, varias. Para o tema da madeira. Bueno, en realidad, algo xa hai. O que hai que facer é cumplir, ao mellor máis... Porque algo hai de... Pero bueno, ao mellor hai que... Pero sí, é verdade que é unha das cousas incluso que se falou con o secretario de Intervención de que hai que facer unha serie de ordenanzas no novo ano. De feito, hai que facer unha ordenanza, aproveito aquí tamén para decirlo, o tema de cesións de uso de locais sociais tamén, digo porque están presentes aquí xente que non tratou, entonces, pero iso non é tan esencial, hai que facer unha ordenanza para regularizar tamén ese tema, e o da madeira tamén é outra cousa que temos pendente, porque eles entran, salen, deixan todo feito un Cristo, e o que está pasando en Tallera é máis hitos. Entón, creemos que debemos de tomar medidas sobre eso. Sí. Outra pregunta quero dicir que eso costanos económicamente, non son os cartos que lle podan costar ao Concello, sino que nos costan a todos, porque as actuacións que o Concello poda facer nesas malas prácticas dos madeiristas, pois o que quere dicir é que non pode facer outras cousas porque está facendo algo que alguén destrueu e que alguén... Outra pregunta era sobre a titularidade do albergue de Toxosoutos, porque está a punto de cumplirse a finalización do seu convenio. Aquí informolles que o pasado un par de semanas estive por este tema, unha reunión no Arzobispado para renovar este convenio, esta cesión de uso desa zona, e que como queremos, digamos, para poder pedir subvención de cara aí, ahora exíxenos ter a titularidade, pelo menos que constituir un usufructo desa zona que é o que se planteou ahora ao Arzobispado para, digamos, poder registrar o usufructo de Toxosoutos, como se lle planteou unha pequena, digamos, un pequeno cambio no que sería o convenio típico. Estamos citados, tanto eu personalmente como a secretaria interventora, a finais de febreiro de novo no Arzobispado para, digamos, seguir avanzando neste tema e renovar o convenio, sempre cando cheguemos a un acordo, que esperemos que sí, pero bueno, a intención é estarse traballando niso. A outra pregunta era o do Pepito do Maestre polas actuacións que se van a levar a cabo. Non nos olvidamos desto, aquí simplemente lle explico. Isto tratouse co Departamento de Cultura e o que se está facendo é un timing ao largo do ano para non colapsar, quer dicir, porque se o de Pepito do Maestre facíamos en marzo, colapsábamos co de Cernadas de Castro, entón simplemente se está, digamos, primeiro bailo de Cernadas e despois vir os homenaxes a decir que non é que nos olvidamos, simplemente é o Departamento de Cultura que decidiu, digamos, ir
ir facendo un pouco, non todo no mesmo mes, vale? Estas son as que teño do Grupo Socialista, non sei se me quedou alguma máis. Non sei, teria que mirar a demanda. Bueno, se non pagas no outro mundo, non hai problema. Do Grupo Mixto preguntou polo tema de Cernadas de Castro, creo que con isto que pasou hoxe aquí está máis que contestado. Non é que non o outro día non se lle quixera, non se lle pudera decir máis, é que ese acto que se está facendo a finais de marzo, os técnicos de cultura teñen que falar con moita xente, que ten que confirmar a asistencia, que vai poder, decir, non se pode tampouco facer público algo que ainda non tes atados todos os cabos, porque hai xente que por axenda ten que asistir, que decir, vai vir, digamos, persoas ilustres e demais. Entonces, o que nos recomendaron era que mentras non estuvera todo atado e todo, non se publicara ainda nada, non era por ocultar información a vostede, vale? Convenio do centro de día por Noia, ainda lle mandamos esta semana outra vez, así que díganlle por favor aos seus compañeiros que o collan, que o miren e que nos digan algo. Os compañeros non están gobernando, non? Bueno, pero os compañeros apoian ao goberno, ainda que non estén no grupo de goberno, pero bueno, digamos ao grupo socialista. E máis é algo que incluso, xa lle digo eu, que incluso yo recordei ao alcalde socialista de Noia a semana pasada en Fitur, que yo dixen, en plan, que sale na prensa queixando que Noia non ten centro de día. Moi ben, pero ainda que lle den un centro de día ou ainda que non lle den, que iso tampouco se fai de un día para outro, tendes un convenio no caixón esperando que miredes. E o sacadeo e tal, e mandaron esta semana un de Servicios Sociais de Noia preguntando por eso. Entonces volvemos a enviar. Eu digo yo públicamente aos de Noia, que decir, collede, miradio e cheguemos a un acordo, porque eu creo que xa lles enviou 3 veces, polo menos. Entonces, espero que de alguna cousa sirva. Tema da mancomunidade. Non sei que preguntou vostede da mancomunidade. Non, tema respondeu vostede outro día. Esas respondillas? Sí, do centro de día. Vale. E da ordenanza de saneamento e auga, eso estáse avanzando, non lle podo dicir aínda porque iso ten un traballo de chinos. E despois preguntaban vostede tamén polo inventario de bens de por que está parado. Non é que este parado, hai que contestar aínda as alegacións presentadas. Non é que estuvera parado, é que estes todos os meses dedicámonos ao orzamento, entón agora temos que seguir con todo o que está aí pendiente, que son moitas cousas, pero non é parado. Vamos pouco a pouco cos recursos técnicos que temos no Concello, porque ao final temos unha secretaria interventora que agrupa todo, temos un tax, temos un personal de urbanismo. Entonces hai que priorizar e ir pouco a pouco, non é por deixadez, pero evidentemente irase avanzando en todo. Non sei se lle contestei a todo. Non, faltame O que? o campo de festa Gorgosa. O do campo, isto do campo de festa da Gorgosa, isto é verdad que o mirei o outro día. Non lle podo contestar porque ainda non conseguí a información. Non é que yo queira ocultar, pero sí, está aquí, é verdad, está razón. Porque isto é de anos atrás, esta pregunta que fai vostede de anos atrás. E falino con vostede outro día, pero ainda non conseguí a información. Entonces, teño que deixar por seguinte pleno porque tampouco lle vou mentir aquí diante. Vale. E estas son as do pleno anterior. Rogos e preguntas do pleno de hoxe. Eu vou empezar con un rogo, porque, como sabe, presentamos unha moción por registro na que se solicitaba a pavimentación do entorno do colexio e a instalación dunha cuberta no patio superior. Dise patio superior porque é onde para o transporte escolar, que contase ao mesmo tempo cunha pasarela cuberta ata o centro do colexio, para que os rapaces agora no inverno, e sobre todo un inverno como este, que cada vez se está alargando máis, non se moren. Neste sentido, entendemos os motivos polos cuales non se trouxe esa moción, polos motivos que nos fixo chegar vostede, que agradecemos que, polo menos, que nos informara de cales eran os motivos, e os motivos pois é unha reunión co Conselleiro de Educación, bueno, pois que tratará máis asuntos que este, pero
entre eles van a ser. O rogo é que nos manteña tanto o contido da reunión e que nos diga despois cal foi o compromiso do conselleiro despois desa reunión. E isto sería o primeiro rogo. Despois paso, non sei se... Bueno, si digas todo, sin problema. Gustaríamos saber o que está pasando coa obra da depuradora. Gustaríamos saber cal é o motivo desta parada. Gustaríamos saber cales son os prazos de execución de cada fase, que entendemos que vai por fases. E nos gustaría saber quen se vai facer cargo de todo as cousas que quedan en mal estado nas vías, de baches e demais, sobre o estado. Tamén nos gustaría que nos informaran cal vai ser a programación do Entroido para este ano. A outra ten que ver ca cifra, pero xa se contestou durante o pleno. Outra pregunta é se están orgullosos tanto o señor alcalde como o concelleiro de obras de como quedaron rematadas tanto a obra do saneamento de Gandarara como a carretera de Frime a Silva Redonda. Entendo que a carretera de Frime a Silva Redonda non está rematada, pero si hai un cacho que si está rematado e se está desfacendo o riago. E despois, para que decir, do de Gandarara, xa se levantou unha vez e sigue quedando mal. Non sei se eso é normal neste concello. Outra pregunta é, xa debe de haber máis de 2 meses que lle trasladei que o NOI, o club, o presidente falou comigo para ceder 6 focos para o campo da Silva. Non sei se puxaron un contacto con eles ou non. E a última, si poden darnos información sobre o almacenamento de enerxía que se vai a instalar neste concello. Ubicación, beneficios directos para o concello ou beneficios directos aos veciños e veciños de Lousán. Tamén así queremos saber de onde se vai facer a captación de agua de dita instalación, porque a agua pública só vai nos edificios públicos do concello. E despois outra é sobre a dación de conta do PES 24-26. Gostaríamos saber cales van ser os criterios do procedimento de concurrencia competitiva e porque se lle retiran 5.000 euros á Asociación Prudencio Roma. E para hoxe xa foi. O tema da programación do Entroido, sí que creo que vou contestar ya hoxe, porque senón o seguinte pleno xa non ten sentido, entonces a concelleira de Cultura. Vale. Mira, ainda, non comentamos nada ainda, porque estuvamos asedando os últimos remates da programación, porque o que teníamos pensado, pois ao final non puido ser por temas da xenda da persoa que iba a vir, pero vai a ser o día 18 de febreiro, que é un sábado, vale, este ano decidimos leválo ao sábado de Carnaval. Vai haber, como sempre, vai a ser no pabellón, vai a ser no Polideportivo da Silva, vai haber, como sempre, degustación de produtos típicos de Carnaval. Vamos a ter que nos fan o gran favor de vir a xente que ven a facer as vías filloas toda a tarde para que a xente poida disfrutar das filloas e agradecerlo xa desde aquí tamén. Vamos a ter actuacións musicais, vai haber un concerto para nenos de Paco Pacolas, que é unha persoa que sabeu ao concello varias veces a Casa da Cultura e anima moitísimos nenos cantando e con animación. E tamén pensamos
que vai a vir Charlie Brown, que sabeu varias veces ao Concello, ele é mago, pero tamén é un showman. Entonces, como este ano decidimos outra vez retomar o tema do desfile de disfraces, que me parece algo moi bonito que non se facía, pois vamos a facer o desfile de disfraces, pero que pasa? Nós non queremos premiar o disfraz máis bonito, nin o que sea o máis caro, nin o máis... non. Queremos que haxa a mesma igualdade de oportunidades para todos os nenos e maiores. Entón, o que vamos a facer é, vamos a sortear 3 vales en material deportivo. Pode entrar en ese concurso, en ese sorteo, todo o mundo que vai disfrazado e ao chegar ao pabellón se anote. Vamos a estar anotando a xente que vai disfrazado e logo farás un sorteo. Así teñen a mesma igualdade de oportunidades todo o mundo, ¿no? Tanto todo tipo de disfraces. Entonces vai haber eso, vai haber actuacións musicais, vamos a ter en principio a 6, porque vai a ser de 6 a 9, vai a ser a 6 o concerto de Paco Pacolas, logo a 7 virá o concurso de disfraces con Charlie Brown, e vai haber pois os produtos típicos do carnaval, o de filloa, chocolate con churros a cargo da churrería Rafa, bueno, o que lle podemos contar. Simplemente, independentemente que as preguntas xa as contestarei no próximo pleno, pero sí que dúas aclaracións quero facer para que non haxe malentendidos. A pista de Frima Silva Redonda ainda estuvemos ca empresa a semana pasada e evidentemente non vai quedar así. A nin a parte que está feita, agora vai quedar así. Estuvemos eu máis o conselleiro de obras con el, e fomos ali, e leváronos a estudio técnico ali, e evidentemente esa parte, ainda queda outra anualidade, pero a parte que está feita non pode quedar así. E simplemente aclarar, para que non haxa malentendidos, os 5.000 euros que se lle quitaron á Asociación Prudencio Romo, quitáronse ellos porque a Asociación pideunos que lle quitáramos, porque non eran, por eso digo, porque non eran capaces de xustificar a subvención, entón era un problema de que depois teñen que andar devolvendo, entón eles pedirnos que lle reducíramos a 10.000. A nós chamamos a atención cando vimos o... Foi a presidenta que se reuneu comigo e pideu para evitar problemas que... Non sei se me pode contestar a dos criterios do procedimento de concurrencia pola Cámara de Festexos. Esta ou a modificación do... Sí, do PES. Non, están sen definir. Porque isto é que... Claro, está sen definir. Pero bueno, creo que no próximo pleno ordinario deberíamos. Grupo mixto. Se me permite, perdón. Referente ao que aclarou vostede da empresa que está asfaltando ou que asfaltou ali en Silva Redonda, eu creo que eses controles hai que telos antes de saber que está quedando mal. Non sei se me explico. Si está a chover e hai unha empresa que vai regar chovendo, sábese que non vai quedar ben. Entón, nese momento, hai que dicir á empresa así. Pero o problema non é ese só. O problema son os plazos administrativos. Que a empresa ten que xustificar que ao terminar o ano esa parte da obra está feita. E iso hai que xustificar a administración. Entón, claro, se lle dicimos a empresa non o fagas, pasa o plazo administrativo, non certifica a primeira anualidade, se nos queda. Ese é o problema que nos encontramos ca meteoroloxía e cos plazos porque van ca ao cuello. Ese problema ten todas as empresas. Que hai que intentar buscar os días para facelo, non facelo e despois volver a desfacelo, porque eso ahora é un traballo para poñer esa carretera, non? Porque primeiro teñen que sacar toda a vía que hai suelta, esperar a que seque todo, volver a regar. Entonces, era un problema que se buscou a empresa. sí, claro, pero é que é un trastorno tamén para os veciños e as veciñas do Concello, entón haberá que tomar medidas tamén no asunto. Sí, pero estás na obra moitas veces sabes que as cousas non salen como nos esperábamos ali. Bueno, Ou esperaba. Eu nas empresas que estuve non regábamos a chover. Eso, podes dicir. Nin tiñamos que levantar o aglomerado de volta por deixalo mal e volve a quedar mal, porque por moita pedra que lle botaran debaixo, botaron encima da lama e eso volve a deixar. E eso non fai falta ter carreira ninguna, nin ser técnico en nada. Hai que ter un pouco de experiencia e un pouco de voluntad. E se non, como é sempre a mesma empresa, advertilos, é dicir, ou vos poñedes as pilas,
ou aquí non pides? Porque trátase da mesma empresa todo, trátase da mesma empresa. Vamos a ver, tanto os que votaron ao aglomerado en Andarela como Son os os mesmos que votaron o aglomerado de Burzó a Escali, Alderis. Claro, e eso quedou ben. Quedou mal. Hombre, non levou os espesores, eso aposto eu a quen sea. Eu xa me dei conta ao día seguinte. Que non diga nada, non ten nada que ver. Pero que non levou os espesores, eso digo eu. Isto, probos e preguntas do Comisión. Sí, mira, nun decreto no 648 que é o de solicitud de certificado digital, non entendemos moi ben o decreto, porque pagase unha persoa, pero despois o de paga un certificante de gasto relacionado a outra persoa. Non sabemos. Pois teria que ver o decreto, a mellor pudo ser un erro, non o sei. Que eu creo que ese sei o que é. E que non quero dicir nombres aquí. Xa, Ese, a ver, que non teño decreto aquí diante, pero ese certificado foi, cando subín a alcaldía, como o certificado digital, como representante do Concello, que hai que pagar unha tasa que a pagou un traballador do Concello, e depois pasou ese suplido, pasou para que se aguara. Pode ser, non o sei. Sí, O sea, esa persoa que pagou é o traballador do Concello. Con María Teresa de Villaverde Pais, que é o certificado dela. Entón, a mí me choca, supoño que será o seu certificado, que se non este a mal. Pero... Ou non, de que date ese decreto? É que teño feita a captura. Pode ser iso ou non? Quero decir, tamén pode ser... Non, claro que aí... No, pero que tamén pode ser o suposto de que ese traballador solicitase un empregado, un certificado para a anterior alcaldesa e pasase o suplido 2 ou 3 meses despois, pero non ten que ver. A mí non se me choca. Espera un segundo, o 8 de novembro, vale. Bueno, pero este é un erro. Pois é un erro. É un erro. Vale, que non Si é un corte, no, é este traballador. Vale. Si, é un error, que ao mellor se colle un decreto anterior e ao mellor, pois, a persoa que redactou o decreto... Por iso me estaba falando unha persoa, e despois se falaba de outra, e por iso me... No, eso é un erro. Despois hai outro decreto que é por, bueno, porque se personar a un suicio, que o, bueno, non digo, volveu a pasar, pois si vostede me podía resolver a dúbida, que por non dar máis. Pero te asomo de decreto. Non me sei non sei. Isto foi en novembro. Non sabía. Non me sabía. Si, isto foi o que hubo aquí en novembro ahora. Pero que é o que queren saber ustedes? Pois porque é, pois por exemplo... Por unha denuncia, por unha papelera. Pois, sí. Non sei, iso Sí, como sí, por prepara o delito Consello. leve, sí, foi por un... porque denunciamos o roubo dunha papelera. Foi ese. Vale, claro que non sabía por que era. Despois hai unha cuadratura aquí de balizas, pero supoño que serán varias, non será unha só. Pero aquí con baliza 283 euros. Supoño que serán varias. Depende que baliza sea. Hai balizas e balizas, 248. Andamos a unha baliza de 16, Vale, que non vale para nada. Vale, Pero bueno, xa se quere buscamos a información e traemos no próximo pleno. Sí, claro, que a información que dan no concepto busqueina buscamos de que é a baliza e no próximo pleno tenemos. Non hai... Apunta aí para a potencia. Vale, despois traía a outra de electricidade, que xa dixo aquí o
Partido Socialista, sabemos a China que se ven instalar, que se instalou, se non me equivoco, pois unha ría máis abaixo, non me acordo se en Sanxenxo ou... Queríamos saber a ubicación, cando se vai utilizar, onde se vai a ubicación, como dixo, onde vai coller auga, etc. Esa pregunta vou contesto a ambos no próximo pleno, non por ocultar nada, sino porque é algo que todavía está moi en trámites, moi en ciernes, e todavía falar deso é moi... Sí, digamos así. Entonces, o proxecto está ben, está aí, está moi ben, eu reuníme, viñeron aquí esta semana, de feito, pero, bueno, ainda hai moitas cousas que poñer a andar. Digamos, creo que é mellor, pois, quizá dentro de 2 meses, contestar a iso e o mellor xa con información un pouco máis real. Despois, bueno, temos unhas fechas que fixaronnos que para acceder ao día de Papá Noel tiñas que estar empadronado no Concello. Queríamos saber se era verdade iso ou non. A ver, como todos os eventos que levamos a cabo no Concello teñen preferencia os empadronados en Lusame. Nós o que non podemos facer é prohibirlle aos outros concellos que veñan as nosas actividades. Agora está claro que primeiro van a ir os empadronados no noso concello. Entonces, abrimos 2 plazos. O primer plazo é para empadronados en Lousame, un segundo plazo para fora do concello, e os do concello de Lousame poden apuntarse desde o primer día ata o último, pero non excluímos a nada. Despois hai un proxecto para o entorno das minas de San Fins na Xunta, e quería saber de que como estaba ese proxecto. Iso non é un proxecto, iso é unha cuantía orzamentaria que reservou a Xunta por si a empresa non cumple as súas responsabilidades. Non, porque claro, na prensa saleu como saleu, pero é iso, é por o tema de responsabilidade da empresa. Despois tamén nos dixeron uns vecinos que querían cortar unhas fincas que teñen frente do campo de Cabanetán, pois non interesou ir a esas fincas ou que sexa, e agora encontrarse que non teñen acceso para ir ás fincas. Non sei se teñen ustedes constancia diso. Non sei, pero miraremos. Se viñamos esta semana ou viñamos a semana pasada, non sei. Bueno, pero preguntamos, non se preocupen. Despois, en Riende, cando se fixo a obra, se arreglou ali o pozo, pois esa obra quedou mal, porque hai perigo de que caia autobús por centro de vía abaixo, para facendo a maniobra, etc. Pero desde o Concello se vai poner unha baranda ali para señalizar o pozo e tal, non sei se se vai a facer, se non. Despois, queríamos saber sobre o parque empresarial, que proxecto ten ustedes, se vai ser un parque empresarial privado, se vai ser público, que se vai facer nel, porque en beneficio iba a ser privado, bueno, cando quero recordar que foi no mandato anterior, preguntei por este proxecto porque se dixo públicamente que se había empresas interesadas en poñerse nel, que se iba a facer nun ano, e agora vostede volve salir con o parque empresarial, que nos teñen a saber se vai ser privado ou público, porque sabemos que este proxecto leva varios anos intentando sacarse adiante. Hubo unha época que iba a ser privado, outra que iba a ser público, e a última cuestión que temos do presidente é que iba a ser privado. Entón queríamos saber. Sigue. Non máis. En marzo contamos. Se non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Gracias a todos.